O Partido Socialista de Pontevedra defendeu a súa xestión do proxecto de renaturalización do río Gafos que impulsou cando estivo no goberno no anterior mandato. Mentiras absolutas, cada unha das cinco, que se desmontan simplemente con acceder ao expediente desta obra no Concello de Pontevedra, pero que, sobre todo, eu creo que revelan algo moito máis grave, que é un descoñecemento ou un desinterese absoluto. Refírese Puentes ás declaracións nas que o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores e o concelleiro de Mobilidade César Mosquera aseguraban que non había ningún estudo sobre a viabilidade desta actuación. Existen 2 estudios de viabilidade que avalan esta obra. O primeiro deles é un estudio para a creación dun parque lineal no actual tramo soterrado do río dos Gafos e o seu ámbito de influencia, e logo o estudio que eu creo que é fundamental, que é o estudo de viabilidade de recuperación das paisaxes no entorno da Praza da Constitución e da Rúa Alcaldevia, no que se plantean propostas e solucións concretas para cada un dese treito desde o punto de vista, antes falábamos da mobilidade, aquí desde o punto de vista fundamentalmente hidráulico, é dicir, desde o punto de vista do comportamento do río unha vez destapado. A estes documentos habería que sumar, segundo o edil socialista, outros 13 técnicos que avalan tamén a viabilidade do proxecto, desta volta procedentes da Comisión Europea, o Goberno Central e a Xunta de Galicia, incluído Augas de Galicia. Un estudo xeotécnico, ademais de non ser necesario legalmente, non vai determinar a viabilidade ou non do proxecto. Un estudo xeotécnico, o único que podería facer, sería avaliar ou condicionar, mellor dito, como ten que ser a solución definitiva que se plantee nesa zona unha vez que teñamos un proxecto gañador. Para Iván Puentes, a insistencia do Goberno en facer un estudo xeotécnico é unha excusa para non realizar a obra, que conta cunha subvención de 2,3 millóns de euros de fondos europeos, cartos que, advirte o socialista, poderían perderse se non está rematada e recepcionada o 31 de decembro de 2025. Que non enreden, que non paralicen, que nos digan a verdade, si de verdade non queren abrir o Gafos en Campolongo, cousa que non sería descabellada, porque durante 24 anos se puxeron a abrilo, se non queren abrir o Gafos en Campolongo, que nos lo digan claramente e que actuemos os demais en consecuencia. Creo que, por unha parte, é unha cuestión de revanchismo político, de política mal entendida, desde logo.